Máis dun ano despois do peche ao tráfico da avenida Raíña Vitoria, centenares de veciños mobilizáronse en Pontevedra contra esta decisión do goberno local. Que el cierre de la avenida de Reina Victoria es hoy un acto arbitrario, no avalado por estudio previo alguno, caprichoso y claramente incómodo y antieconómico para una buena parte de los vecinos y comerciantes de nuestra ciudad. Y, si me apuran, altamente contaminante. A convocatoria do pasado venres foi tamén a primeira mobilización encabezada pola Unión de Asociacións por Pontevedra. No manifesto que leron na praza do Concello acusaron ao goberno local de falta de diálogo. Contra la intolerancia y la sinrazón, contra actitudes impropias de un régimen político que se autoconsidera democrático y participativo y que comienza a dar muestras del deterioro que producen 20 años de gobernanza. El gobierno local de Pontevedra evita el diálogo y cuando evitas el diálogo y la participación, pierdes la razón y pierdes el apoyo de los ciudadanos. Por iso reclaman a reapertura do tráfico e a reurbanización da avenida Raíña Vitoria. Y aquí seguiremos hasta que la sinrazón deje paso al diálogo y a la participación y recuperemos la avenida de Reina Victoria como un eje vertebrador de la vida de la zona sur de la ciudad de Pontevedra y no como lugar de ubicación de una tirolina, un skatepark ou la penúltima ocurrencia del concejal de turno. A manifestación contou co apoio do Partido Popular, coa presenza de Rafa Domínguez, voceiro en Pontevedra, e Ángel Moldes, líder do PP en Poio. Ademais, asistiron traballadores de Ence, o candidato de Vox á alcaldía Manolo Torres e a exedil de Ciudadanos María Rey, entre outros. Tamén motos veciños anónimos que se ven afectados pola medida. Tes que dar un tour turístico por toda a cidade pa poder ir a lo mellor a 200 metros de aquí. Estamos contra as accións que está facendo neste momento o alcalde, que son máis ben ditatoriais e non consensuadas cos veciños. E isto ten que acabar. Mete todos os coches por o callejón donde hai unha guardería, non hai aceras, é unha animalada. Reina Vitoria está abandonada total, non hai nadie que pasa por alí por Reina Vitoria. Non vexo eu que teña ningunha circunstancia para facer ese motivo, digo eu, non sei. Entonces a él lo que le interesa es que la gente se meta en los párkings a pagar y los que venimos de afuera tenemos que pagar por todo. Dende por Pontevedra insisten en que non son o xermolo de ningunha opción política. Polo de momento xa convocaron unha nova mobilización pro vindeiro 10 de decembro con hora e lugar aínda por concretar.